O IES Félix Muriel sumouse ao peche reivindicativo para dar visibilidade ás demandas do profesorado. Representantes da comunidade educativa durmiron no centro para reclamar á Consellería de Educación que se atendan as súas demandas. As últimas 24 horas foron diferentes e reivindicativas no IES Félix Muriel. O Centro de Ensino Rianxeiro viviu un peche dende as 7 da tarde de onte xoves para dar visibilidade ás carencias do ensino público e ás demandas do profesorado para mellorar a calidade educativa. Movilización convocada por CIGA Ensino e STG, a que estaba chamada toda a comunidade educativa dos centros da contorna e houbo unha alta resposta. Estamos aquí para pecharnos, para reclamar melloras no ensino público, para denunciar o abandono da Consellería, tanto dos centros do Concello de Rianxo como da comarca en xeral. Levamos 2 anos no Brea Segade esperando por atención, por melloras na atención á diversidade, PT-AL. Levamos 1 ano no Castelao esperando por atención para as infraestructuras, para mellorar as condicións nas que se atopan, sen ascensor, con nenos con necesidades especiais que necesitan de mobilidade e que non poden trasladarse adecuadamente polo centro. Ademais de registrar necesidades de profesorado, apuntou que no Félix Muriel, ao igual que en numerosos centros da contorna, precisase unha mellora da atención á diversidade. Non pode ser que os departamentos de orientación estean con 500 alumnos ao seu cargo, 500 alumnas e alumnos ao seu cargo. Necesitamos máis persoal para atender a diversidade e tamén necesitamos o profesorado menos burocracia. Pasamos a mañán exercendo de docentes nas aulas e acabamos a tarde sendo administrativos sentados diante dun ordenador enchendo informes. Esas son moitas das razóns, algunhas das razóns polas que secundamos este peche convocado pola CIGA Ensino e o STEGA e polo que hoxe imos quedar no Félix Muriel como quedaron outros compañeros e compañeras noutros centros até agora. O peche foi secundado pola directiva do Brea Segade. O director do colexio, Xosé Luís do Pico, apuntou que se levan varios anos reivindicando a mellora do profesorado, sobre todo na atención á diversidade. A orientadora, que estamos compartido con outro centro, a profesora de AL, e tamén, na precariedade de estar todos os anos solicitando ese profesor a maiores que necesitamos para poder facer os desdobles e que nunca sabemos que vai pasar o ano seguinte. Agora mesmo estábamos falando de que pode pasar para o ano que ven. E despois temos tamén unha problemática grande co edificio. Hai uns problemas estruturales no edificio, tanto no que é a filtración de auga como que é o cierre do colexio. Acabamos de solicitar unha xuntanza co xefe territorial que desafortunadamente está de baixa en este momento e non hai ninguén que nos poida recibir. Solicitaron unha reunión urxente a que asistiría tamén un representante do goberno local para poder solucionar estes problemas urxentes competencia da Consellería de Educación. A AMPA Fonte da Revolta do CEIP, Ana María Dieguez, sumouse ao peche reivindicativo e recordou a situación sufrida a comezo de curso, cando o alumnado estivo semanas en acudir ás aulas como protesta pola falta de profesionais. Reivindicando esas necesidades educativas de reforzo de profesorado, tanto de PT como de AL. As nosas demandas non foron escoitadas. Ahora mismo, estamos traballando conxuntamente ca dirección do cole de maneira máis interna, sin ser tan visibles, pero sí que esas demandas non se cumpriron, siguen sin cumprirse. Moito nos tememos que este verán volva a ser un verán moi reivindicativo, porque, en vistas a que, como todos sabemos, esas necesidades de reforzo non se están cumprindo, cada curso van a máis. Estanse a valorar as matrículas que haberá o seguinte curso, registrando un incremento de alumnado con necesidades, pero non aumentando o persoal docente. Sabemos que vai a volver a ser unha volta ao cole o curso que ven complicada. Un grupo de docentes e de representantes da comunidade educativa pasaron a noite no IES Félix Muriel para reivindicar as necesidades da educación en Rianxo, na comarca e en toda Galicia, por onde se realizaron xa 16 peches.
O conselleiro ten que escoitar. Non estamos aquí por crear o conflito como di ele, estamos aquí para negociar melloras para o sistema educativo galego. Todas estas familias, profesores que están aquí con nós e profesoras non están por causa un conflito, están porque queren solucionar os problemas dos seus fillos, os problemas do seu alumnado. Eso é o que diximos ao conselleiro. Hoxe cerramos os peches, cerramos máis de 15 peches por todo o país e en todos eles dixíamos o mismo conselleiro. Queremos negociar as melloras para o sistema educativo galego. Esperemos que nos escoite, esperemos que nos chama a negociar. Estas accións remataron hoxe cunha alta participación da AMPAs, familias e docentes. O día 10, CIGA e CTG convocan a realizar concentracións reivindicativas nunha nova xornada de martes en Loita.